Temos algo. Unha cuadrilla atopou o teléfono móvil de Vieito. Estaba no monte de San Cristóbal. Coa batería quitada, pero sen rastro do rapaz. Mal sinal. Sí, moi malo. O motivo desta reunión é ofrecervos un acordo. Que non lle parece mala pregunta, pero por que nos? O Soutelo gusta nos apoiar a xente nova. A min hai algo que me preocupa. Tedes pouca xente e os vosos camións dan pena. Son negocios, Evaristo. Non deberías velo como algo persoal. Tratándose do meu fillo, todo é persoal. O que lle interesa deste contrato a abella é amargarle a vida ao teu pai. Antes de nada, vou falar con Gloria e con Raquel. Se me van foder, quero que mo digan á cara. Véxote moi nervioso, Tomás. Que chamola máis? Saber que Moncho non é o pai de Marga ou que non é ti? Como pode ser tan retorcida? Fuches ti quen roubou eses documentos. Iso é mentira. Hai un tema que nos afecta a todos en Serra Moura. Por lo menos os que vivimos a Madeira. Por suposto tamén a vos. O que? Os roubos. De que nos estás acusando? De ladróns? Non. Sei moi ben quen está detrás disso. Dis que andas collendo cousas que non son túas. Pero iso non é o peor. O peor é que algunhas desas cousas son miñas. Quero que pares. Eu quería foder coa túa muller, eh? Vai, tesó, ao final fodín ela varias veces. Ao final os desexos cúmprense. Por que quería fuxir da casa, Vieito? Xa vos dixen que estábamos... Sabemos o que nos dixeches. O que queremos agora é a verdade. Vieito tiña problemas na casa. Que problemas? Nunca mo dixo. Dicía que non podía seguir vivindo na casa. Que estaba pasando algo coa súa familia. Viaño é amigo de todos nós. Non merece que o traten así. Viaño é amigo teu. E sabes que? En realidade sí que ten cartos. Dillo aí, Viaño, non me tires do xenio. Contalles a todos por que non me pagaches. Non paguei. Por que mo pediches ti, Evaristo? Como favor. Tás feito pai do ano, Evaristo. Xa é a clase de me que és. Acúsasme de mercar maquinaria roubada e logo te andas animando a outros a disar débedas. Veña, contádeme. Segundo Isabel, a moza de Vieito, o rapaz quería marchar da casa porque teña algún tipo de problema familiar. Iso é o que di Isabel. É fiable. Aí está o problema. Descubrimos que Isabel ten unha relación secreta con Mario, o mellor amigo de Vieito. E aínda está o que para min é o principal sospeitoso. Santos, sabemos que Vieito roubaba para él. E podía testificar perante un xuiz que Santos está á fronte dun mercado negro para madeiristas. O problema aquí está en saber quen di a verdade e quen mente, porque está claro que alguén mente. Teremos que ir un por un dilucidando canto do que din é certo, canto é mentira e canto nos falta por saber. Deberían estar tamén as fotos de Inés, de Lois e de Toño. Non son sospeitosos de nada. Para min si o son. Ah, Toño. Fuches tío que entrou. Desperteite, sinto. Non, os meus anos, o sono dura pouco e vale menos. Moita seada do noso señor, para andar dando voltas por aí. Non podía dormir e aproveitei. De noite non o vas a topar, Toño. Xa o sei. Pois a próxima vez que non poidas dormir, avísasme. 4 ollos ven máis que 2. Incluso de noite. Vou ir buscar o pan. Vas quedar a almorzar, non? Non, grazas. Thank you.
Ainda é cedo, non? Toño, de noite non o vas a topar. Non é a primeira, como di. Se che fago unha pregunta, contestarasme a verdade. Se as sei, sí. Pensas que Abieto... ¿Pensas que Abieto está muerto? No. Ahora esquece que fío meu. Non. Toño Abieto non está morto. Porque non hai nada que prove que está. E así vai ser. Daquela onde está? Iso non o sei. Non o sei, pero vou non descubrir porque sei o meu traballo. Boas. E ti cancelo? Non tivemos clase primeiro. Con todo de gaito, todo o corpo para ir a clase. Café con leite. Por favor. Isabel di que Vieito tiña problemas na casa. Que non aguantaba máis, que pensaba fuxir con ela. O único problema que tiña Vieito na casa era... Eu. Boas. Que pasa, que non tes casa? Non. E menos a alguén como a ti que me esperte cun sorriso e cun café quente. Retiro do sorriso. E despois está Santos. O teu fillo traballaba para el no mercado negro. Iso dalle un móvil. Santos non foi. Cando soubeches? Cando ameazaches? E agora que? Agora te vas esquecer que acabamos de ter esta conversa. E logo non vas sentar? Non, collo algo e marcho. E Raquel non veixou? Raquel non durmiu na casa. Ah. Xa ten anos para saber o que fai, non? Coa súa vida, que faga o que queira. Coa do meu neto, moito ollo. Teño que marchar. Por que queres? É o meu traballo no serradoiro que non fai. Ninguén. A ver se quebra e vai ao carallo coa vella dentro. Dona Teresa tamén te quere moito. Sí, xo sei. Veña, marcho que se chega a UMB. Pagaría por verlle a cara. Pois eu non. Porque detrás da deliría de meu pai. Esa xa sei como vai ser. Ademais, ti non tiñas unha reunión? Tiña. Pois entón... Pois entón... Volvémonos ver cando ti queiras. Marcho. Moi bonito. Gústalle. Moito, pero o tenente vai odiar. E a ti tamén. Bos días. Como está, Toño? Como vai estar? Feito unha merda.
O que queiras cando queiras. Xa sabes onde estou. Que tal, Marga? Ben. En fin, se xa estamos todos, imos ver se facemos algo útil. Isabel Durán, a moza de Vieito, polo menos oficialmente, enganábao con Mario Covas. O seu testemunho está cheo de contradiccións. Trataremos de aproveitalo. O segundo sospeitoso é Santos. O primeiro. Vieito sabía o todo sobre o mercado negro para madeiristas que Santos ten montado. Por iso deberíamos investigar máis sobre ese rapaz. Que propose? Registrar o ordenador e ver que atopamos. Toño non vai poñer problemas. Anai, xa non sei. Xa tes traballo. E que facemos con Santos e coa rapaza? Imos ir por eles, apretalos, poñelos contra as cordas. Con Isabel ímolo ter moi fácil. Usaremos a súa relación con Mario. Da que non ten idea que estamos o tanto. E Santos? Santos de entrada. Imos lle desmantelar o negocio dunha vez e para sempre. Estánme fodendo ben. Mira que eu teño visto de todo chino, pero ata parece que os picolos traballan con gusto. E un picolo feliz é unha cousa ben difícil de ver. Ia che pedir un café, pero vendo a casa que tes, case aforro o esforzo. Non che gusta? Moito. E que imos facer? Imos. Non imos facer nada. Ti vas facer o que eu che diga. E eu teño que pensar. Pois pensa rápido que nos van deixar ese negocio. Vante deixar ese negocio e a min sen traballo. O negocio vai ben. O negocio vai moi ben. Por iso imos parar. Parar. De todo. Temos a Garda Civil en riba. E non paga a pena arriscar máis. Santos meu, que cona queres que faga? Planta tomates, dis que é un bochollo. Vaya merda. A ver, nené, que cho explico. Te la Garda Civil en riba non é un problema. O problema é que hai un rapaz desaparecido. E ese rapaz traballaba para nós. Se a Garda Civil nos está a dar tanta brasa, non é porque lle preocupe moito que roubemos gasóleo. Eles están pensando, imos foder a Santos, a ver se se pon nervioso, a ver se mete a zoca e descubrimos onde está o neno. Pero ti non sabes onde está o neno. Eu non. E ti? Por iso imos parar. Polo menos ata que apareza o fillo de Toño. A canto tempo vai ser? Eu que carallo sei. Pregunta yo a quen o levou. E isto que acabo de facer, chámase pensar. Por iso eu son o xefe, e ti non. Ante todo, dona Teresa, moitas grazas por reunirse con nós. Son unha muller ocupada, Román. Claro, claro. O caso é que necesitamos máis carga de traballo.
Unha empresa de camións ten moitos gastos, sobre todo agora, ao principio. Letras, pezas, gasóleo. O taller, seguros, conductores... Permisos. As ITVs. E que queredes de min? Pois se puidese poñernos en contacto con algún maderista máis. Un par deles. Se tal tres. E pequenos, para ir medrando, vaya. Complicado. Por qué? Non teño trato con madeiristas pequenos. Pero non volvai faltar traballo. Diso encárgome persoalmente. Moitas grazas, dona Teresa. Non se vai arrepentir. Arrepentirme? O vosso éxito é o meu éxito, rapaces. Vou non gozar tanto como a vos. Máis que a vos. Pois nada, imos falando e grazas de novo. Dona Teresa. A miña tipa está da marrepi. Pois agora demais dache traballo, así que non protestes. Xa me estaba cheirando a xofre e non sabía por qué. Sorpréndeme que inda distinga o cheiro a xofre. Teresa, hai demos e demos e logo estás ti. Falemos de traballo. Falemos. Quero que contrates cunha nova empresa de transportes. Con cal? Non me lembro agora do nome. Dun tal... Román. Román Fiuza. O mesmo. Un rapaz excelente. Seguro que non sei o seu pai. E se me nego? Negarte a que? A traballar cos camións do meu fillo. Non pasa nada, Evaristo. Buscas outro serradoiro para a tua madeira e andando. Soa tentador. Xo sei. Que esperades a topar no ordenador? Non o sabemos moi ben. Que novidade. Vos sabedes algo algunha vez? Inés, por favor. Sabemos facer o noso traballo. Xa. Ides fedellar nel? Esa é a idea. Que pasa coa intimidade do meu irmán? Que pasa? Que o mellor vieito ten algo que non quere que sepamos. Será antes atopalo que respetar a súa intimidade, Lois? Será. Está moi preocupado por Vieto. Xa. Moitas grazas. Estamos en contacto. Quique, estades investigando xa a Santos? Non podo responder preguntas sobre a evolución da investigación. E a esa rapaza, como se chama, a súa moza? Isabel. Eso. Estades investigando a Isabel? Estades facendo algo? Estamos facendo todo o que se pode facer. Todo. Asúdanos a entendelo, por favor. Vieito levábase ben con todo o mundo. Foi iso que dixeches. Pero despois comentaches que quería fuxir da casa contigo porque non aturaba a súa familia. A súa familia non é todo o mundo. E ti quen és? Non me entendo. Pra Vieito ti eras da familia ou como a todo o mundo? Eu era a súa moza. Son a súa moza. Non faz máis que botar merda por esa boca. Vieito ia marchar da casa contigo porque non aturaba máis a súa familia. Pero ti, tes unha relación co seu mellor amigo. Vieito sabía algo. E que? Do lindo que está o monte nesta época do ano. Do teu con Mario. Por que non empezas a contarnos a verdade? A verdade sobre que? Onde está Vieito? Non o sei. Que non sabe? Non o sei. Se non paras de mentir, como imos saber cando nos di a verdade? Iso tampouco sei. Thank you.
Non sei se oculta máis que mente ou se mente máis que oculta. Pero non sabemos o que ni no por qué. Custame imaginala implicada na desaparición de Vieito. Tes un fío mellor do que tirar. Por onde empezamos? Que teñen en común Isabel, Mario e Vieito? Aparte do trío ese que teñen. O instituto. Van xuntos a clase desde sempre. Empecemos por aí. Que lle contaches a Garda Civil? Nada. Nada que non soubese. E que saben? Saben moito, Mario. Demasiado. Que imos facer? Non sei. Necesitamos máis información de ser rapaces. De Isabel, sobre todo, pero tamén de Mario e de Vieito. Falade co instituto, a ver que contan. Esa é a idea. E de Santos? Tampouco é que teña demasiado. Aparte dunha chea de bidóns de gasolina, maquinaria roubada e un lote de ferralla de todo tipo. E, por suposto, ninguén sabe de onde saiu, nin quen a roubou. Por suposto. Non temos nada que o relacione coa desaparición de Vieito. Deixámolo sen negocio. Teremos que estar moi atentos a ver cal é o seu próximo movimento. Esa é a idea. Mantédeme informado. Que? Como foi? Ben, incómodo, pero ben. Está no pasando fatal. Eu sei. Atoparemos a Vieito. Xa. Sei que imos a topar a Vieito. Que non sei como imos a topar. Veña, Marga. Tío, vos dos sabemos como funciona isto. Pasadas as primeiras 24 horas despois da desaparición, as posibilidades de que Vieito estea morto multiplicanse. Eu nunca fun de matemáticas, nin ti de renderte. Así que andando, temos traballo. Sí. Sí, un momento. Meu tenente, paso allí unha chamada. Vale, Enrique. Sí. Cando? Non, só avísame se hai máis. Cago no tipo de Dios. Quero a Santos aquí, xa. A orde, meu tenente. Outro roubo de ferramenta? Outro non, Enrique. O último. E ti para que queres unha cuadrilla? Para ir de festa a Santa Comba. Ti que crees? Porque teño monte, necesito alguén que me tombe os paus. Chama o Roxo, o marido de Ángeles. Cobra moito ese. Espero que non. Que é eucalipto de 10 anos e non dá para máis. Ah, é outra cousa. A ferramenta vai pola súa conta. De que carallo ríe ese cabrón? Pasa de él. Toño. ¡Fora! ¡Fora! De que cona te ríes? Uy, qué fácil me pone un chiste. ¿Crees un chiste? ¡Ciego! Vai dun cabrón que mete os nenos a roubar ferramentas e despois fainos desaparecer. Ui, ese é o chiste. Te resto dunhas cousas moi raras, Toñito. No, puto. Alegrome de vervos. Que sensación máis noxenta. Tens que vir con nós. Non se xades moi duros con ele. Está pasando uns días moi difíciles. El non. Ti. Esta sensación, en cambio, xa me resulta máis familiar. Ves? Deixádesme dicirlle aquí unha cousiña ao meu amigo. Prometo portarme ben e ir con vos en protesta. Eu son un tipo razoable e comprensivo. Ti tes un fillo desaparecido, unha putada, e das gordas. Por iso non fixen nada cando me andaches coa cara.
E agora ves aquí. E exerces de matón comigo. E tampouco vou facer nada. Pero farteime de puñela outra meixela. Así que a próxima vez que me toques, que pronuncie o meu nome, ou que me mires mal, revento os miolos. Agora, señores gardas, xa son todos eu. Onde vive, Santos? Ten unha caravana vella no monte de San Cibrao. Ei, non fagas parvadas. Para dicirme que é complicado, Hugo, non precisas unha carreira. Quero opcións. Non as hai. Ten cabelas. Evaristo, Teresa Soutelo e ti sodes dúas caras da mesma moeda. Ela non pode sobrevivir sen a túa madeira e ti non tes futuro se non lle vender a túa madeira ao seu serradoiro. Iso non me obriga a aceptar o meu fillo como transportista. A vella faino por amolar. Que me estás contando? E sabe o que fai. Dame opcións. Non sei. Cambia de modelo de negocio. Que cambie de modelo. De diversifica. Planta piñeiro negro. En 15 anos terás unha fortuna resina. Carallo, 15 anos. Unha planta de biomasa. Un forte investimento, pero moi rendible. Buah. Que queres que che diga, Baristo? Se queres seguir vivindo do piñeiro e do eucalipto, terás que achantar coa vella. Ela está facendo contigo o que ti moitas veces fixeches con ela. Ameazar con cortar o suministro para ver se saca algo máis a cambio. Iso sé. Pero non por sabelo amola menos. O meu consello é que tes que ceder. Non che convén ter un problema coa vella por unha parvada como do transporte. Home, xa non contaba contigo. Vaya, e logo por qué? Ai, non sei, porque non contaba. Fun buscar o teu fillo. Vou ir velo. Iso nada, ni se chocorra. Non sabe o que me custou dormilo. Ese cando colle unha perrencha, mi madriña. E que? Que tal o día? Ben. Moito choio no serradoiro. Dona Teresa e as súas ideas. E a noite? A ver, papá... Que? Non preguntei onde, nin con quen. Preguntei que tal. Ben. Non tan ben como a túa sopa, pero perfectamente. A miña sopa xoga noutra liga, bonita. Que sobradiño es? Pois sí. Dame unha rapaz. Deixa que vou. Ti acaba de comer. Esto xa me encargo, eh. Arraio que sabora, monchiño. A resposta é non. Pois a resposta debería ser vou no pensar detidamente. Non vou traballar con Román, aínda que sexa o único con camións na comarca. Se non traballas con Román, non traballas con noso serradoiro. Se non traballas con nós, vas gastar unha fortuna levando madeira a serradoiros que estén moito máis lonxe. Ademais, se non traballas con nós, a min vai me custar moito atopar excusas para poder vernos. Vale. Xa o pensei detidamente. Traballaremos con Román. É o mellor. Traballaremos coa vella. Digamos que é o menos mal. E cando chegue o momento, foderenos aos dous. Iso non mo deberías contar a min. Hai tantas cousas que fago que non debería...
quieras. Non podo. E ti tes que facer unha chamada. Esa chamada que non queres facer. Moi ben, Evaristo, quedamos así logo. Veña, vémonos. Oiches, xa verás como non te arrepintes. Temos carga de traballo para aburrir. A madeira do teu pai é nosa. Ves como todo se acaba solucionando? Só hai que ter paciencia. E coidado, Román. Tamén hai que ter coidado. É son agonías. Mira, a vella é capaz de perder unha perna con tal de que teu pai perda as dúas. A min iso tanto me ten. Que se maten se queren. Eu só miro polo meu negocio. E o meu negocio vai como un tiro. Pero todo ten un prezo. E hai que saber se podes pagalo. Outra trexa. Estudaches aquí? Estudei. Non te imagino con minisaia facendo prácticas de maquillaxe e indo detrás dos mozos. E nunca fun detrás dos mozos. Eles tampouco querían saber nada de mí. A filla do borracho oficial da vila. Bos días. Traballa aquí no centro. Son profesor. Somos o sarxento Bazán e a sarxento Neira. Estamos investigando a desaparición dun alumno deste centro. Bieito Gil. Bieito Gil. Necesitamos información sobre él e sobre algúns dos seus compañeiros. Acompáñame. Nunca tes suficiente. De mulleres, cartos e cervexa nunca. Do resto todo é falalo. Por que preguntas? Porque xa me fartei de aturar as túas parvadas. Está ben sabelo. Algúnha parvada en concreto? Os teus trapicheos con ferramentas roubadas. Cando vas parar? Xa parei. Quero dicir, se eu algunha vez fixera trapicheos con ferramenta roubada, a día de hoxe xa tería parado. Polo carallo? Polo carallo, non. Polas redadas que lle facedes á xente honrada como a min. Que non digo eu que os que rouban ferramentas sexen honrados, pero como eu non roubo, estou farto de ver picoletos polo monte. Daquela porque hai madeiristas aos que lle segue faltando ferramenta. Ai, non sei. O garda civil é ti. Por iso mesmo. Outra máis. E póñote diante do xuiz. Son un honrado veciño desta vila e non tes motivos para poñerme diante dun xuiz. Sempre os podes inventar. Pero para iso tira mellor do sarxento Bazán. Tenche máis experiencia. Algo máis? No preguntes nada, Enrique. Mariluz, é chino? Subindo a dereito ao primeiro cuarto. Queres que avise? Non, prefiro darlle unha sorpresa. Que queres? Un té con pastas. Abra a puta porta e déixate de babecadas. É guapa. Suficiente para mí. É para min? Daquela non saias, guapa. A ver se imos ter un problema. Non o vas creer, chino. Pero seguen roubando ferramentas. Ah, sí? Sí. Como é posible se ti e máis eu deixamos ese negocio? É que ti e máis eu non deixamos ese negocio. Ai, non? Non. Deixáchelo ti.
Ah, ti segues. Máis ou menos. Que significa máis ou menos? Ou é así, ou é non? Ah, pois entón sí. Aclarado. Xa me deixas máis tranquilo. Pensei que había alguén buscando máis voltas. Mira, un detalle de nada, chino. E pois se non entendiche la mensaxe, explico xa. Eu son o xefe. Digo que non se rouba máis no monte. E ti obedeces. Se segues con roubos, mátote. Temos algo. O que? Entra nesta página web. Isto para ti e isto para min. Moitas grazas. Temo a túa carga. Non sabes como me alegro. Hai máis herradoiros, Evaristo. Hai máis transportistas, Gloria. Gústanos estes. A ti ou a Teresa? Xa non tes idade para andar a guerra co teu fillo. Xa non teño idade para tantas cousas, e aquí me tes. Non tes remedio. Teño que seguir traballando, así que non teñas medo. Ocupámonos das túas 43 toneladas. Das miñas cantas toneladas? 43, non? Non, aí falta madeira. Evaristo. Aí falta madeira. Ese é Mario. Sí. E quen é outro animal? Creemos que é Vieito. Ten un suadoiro igual. Teño visto con ele. O vídeo grabou no algún compañeiro dos dous. Todo o instituto sabe que está na rede. Pero por que os graban en vez de paralos? Xa sabe como vai isto, meu tenente. Se os paran, non nos graban. No instituto corría o rumor de que Isabel e Mario estaban xuntos. E parece que o rumor tamén lle chegou a Vieito. Así que a relación entre eses dous non era tan secreta como pensábamos. Se a min me dan unha malleira como esa, tamén querería vingarme. Traédeme a Mario. Eu tamén teño algo. Estou aquí onde me dixeches. Necesitaba velo. Estou farto de tapar os teus segredos. Que é isto, Enrique?
Un SMS que Vieito lle mandou a alguén despois de ver algo desde algún lugar. A ver, sei que non é moi concreto, pero é mellor que nada. E se é un SMS, como non atopaches no móvil de Vieito cando revisaches? Porque borrou. Pero se borrou como teste. Porque do ordenador non é tan fácil borrar as cousas. Tiña os dispositivos sincronizados. Tira dese fío. Quero saber que viu Vieito, onde o viu, e a quen lle mandou unha mensaxe dicíndolle que o virá. Se era tan secreto, aí temos outro posible motivo da súa desaparición. Oxe. Ola, Patri. Botas un cable? Si, mira, é que teño un SMS e necesito saber desde onde se enviou. Si, interésanos moito saber desde onde, onde estaba o móvil cando mandaron a mensaxe. E a quen? Con que clase de xente me obrigades a traballar? Boas tardes para ti tamén, Evaristo. Serán boas cando eses camioneiros tan exclusivos que tedes deixen de roubarme. Que foi? Evaristo di que falta madeira. Non é que o diga, é que falta. 2 toneladas. Aquí o camión descargou 43. Pois no monte cargou 45. Iso é posible? Iso é posible se alguén despista polo camiño 2 toneladas. Raquel quere dicir se o podes probar. Non necesito probalo. Eu só digo se puido haber un erro ao pesar a madeira. Meu non, desde logo. Nin do serradoiro. O que nos leva á primeira pregunta. Con que clase de ladróns me obrigades a traballar? Román, podemos falar? Veña, todo voso. Grazas, Patri. É a mellor. Meu tenente xa sei o lugar desde o que Vieito mandou a mensaxe. Teño as coordenadas. Onde caen? No medio do monte. Manda unha patrulla a ver se atopan algo. Sí? Hai unha gorra de Vieito na caravana de Santos. Toño, que fas ti aí? Porque hai unha gorra de meu fillo na caravana dese cabrón. Non o sei, pero ti non tiñas que estar aí. Estou de acordo. Deberíades estar vos collendo pegadas, investigando a Santos. Por que non estades aquí, tenente? Que necesitades o cadáver do meu fillo? Toño, non toques máis nada. Chamando alguén para aí, pero por favor. Non toques nada. Enrique, manda tamén unha patrulla á caravana de Santos. Toño perdeu a cabeza. Por que non nos dixeches que Vieito che trega a malleira? Porque non o fixo. Ese non é Vieito. Eran 43 toneladas, dona Teresa, xuramos yo. Que íamos facer cos outras 2? Comelas? Véndelas. Todo mundo sabe que nós só transportamos madeira, que non producimos. A quen carallo xa íamos vender? A mí non me tedes que convencer, rapaces. Eu estou con vos. Grazas. E tamén estaría con vos aínda que lle roubarades esa madeira a Evaristo. Que non é o caso. Sei, non? É unha xogada de Evaristo para que rescindamos o contrato. E que vai facer? O que máis lle vai a molar a teu pai? Nada. Se o quera molar, poña en evidencia diante de toda a vila. Roma, estou contigo, rapaz. Pero déxame facer as cousas ao meu xeito, sí? Claro. Xa sabe onde estamos. Dona Teresa... Evaristo e Román xa están enfrontados. Non precisan que ninguén lle bote máis leño ao lume. E por que non? Pois porque podemos arder todos. Eu só miro polos meus intereses.
Ah. E os seus intereses están con Román? Están con seu telo, como sempre. Pero Román é meu útil. E quero telo cerca. Ata que deixe de selo. Exactamente, Raquel. Vexo que estás aprendendo como levar un negocio. O que me intriga é onde estarán esas dúas toneladas. Raquel, esquece iso de que estás aprendendo a levar un negocio. Esas dúas toneladas nunca existiron. Entón, levar isto? Está tensando a corda para ver ata onde pode chegar. Sabes algo? De Vieito non, pero necesitamos falar con Lois. Sobre que? Sobre cousas que necesitamos falar con Lois. Lois é menor de idade. Eu son a súa nai. Podo vos deixar falar con ela ou podo non deixarvos? Lois é menor de idade e ti é a súa nai. Podemos falar con ela aquí ou podemos falar con ela no cuartel. Que queredes saber? Apareceu un vídeo moi bonito nunha canle de vídeos online. Quérelo ver? Visto un vistos todos. E ti, Inés? Queres ver o teu fillo menor de idade partindo a cara ao mellor amigo de Vieito? Sí, agora mesmo informo o tenente. Sí, grazas, Baliño. Sí, Enrique. Nada, meu tenente. Nas coordenadas desde as que Vieito mandou a mensaxe non atoparon nada. Só maleza. A patrulla espera ordes. E que hai da outra patrulla que foi a caravana de Santos? Tampouco teñen moito. Na caravana non atoparon nada útil. Toño amosoulles unha gorra de Vieito, pero está chea de pegadas do propio Toño, así que non vai servir como proba de nada. Sei que unha gorra pode ser proba de algo algunha vez. Que rexistren a fondo o lugar da mensaxe. Entendido. Enrique, a fondo é a fondo. Sí, claro. Que traian a Toño ao cuartel. A ver se por fin unha vez empezamos a facer as cousas ben neste demo de caso. Sí. Pois, rexistrade iso a fondo. O que? Aquí non hai nada, Kik. Maleza, ervas, follas. Nada. A fondo é a fondo, Baliño. E iso que quere dicir? Bota allí imaginación. A fondo é a fondo. Mario estaba tirando a Isabel. Que querías que fixera? Nada. Mario é libre e Isabel é libre. E teu irmán xa é grandiño para resolver os seus propios problemas. Vieito non sabía nada. Por iso tiñas que partirlle a cara a Mario ti. Exactamente. Que clase de mellor amigo se tira a túa moza? E que clase de moza se deita co teu mellor amigo? A ela tamén lle pegaches? Iso non vai así. E como vai? Se che mola a moza do teu mellor amigo, mala sorte. E se a ela tamén lle molas? Tamén mala sorte. E isto que ten que ver coa desaparición do meu irmán? Dínolo ti. Crees que Isabel se libraría do teu irmán para quedar con Mario? Se alguén foi contra o meu irmán, ese é Mario. Por que non investigades a él? Porque os imos investigar os dous. Facede o que vos pete, pero facede algo xa. Xa me tardaba. Que? Que? Que tamén Lois nos oculta algo. Estupendo. Xa sabemos que todo o mundo nos oculta cousas. Agora só falta saber que nos oculta cada quen. Seguimos perdidos, Diego. Ou non. Isabel é o único elemento que o relaciona aos tres. Mires cara onde mires, ela está polo medio. E iso é ter algo. Dous homes namorados da mesma muller. A historia do mundo. Se cada vez que pases ese home se matasen, a raza humana non teria chegado ata aquí. Toño, que faz aquí? Pasa, Toño. Que pasa? Por que o traedes? Pasa. Porque teño que falar con él. En privado, Marga.
¿Puedo saber por qué, mutemente? No, non podes. Agora mesmo non, Marga. Pregunto. Por favor. Que facías nesa caravana, Antonio? Axudar. Axudar a que? Axudar a que este caso se complique un pouco máis? A topar o meu fillo. Había unha gorra dela ali dentro. E iso que proba? Que Vieito estivo ali con Santos, Tomás. Vieito traballa para Santos. Seguro que estivo nesa caravana 100 veces, polo menos. Puido deixar ali a gorra 4 ou 5 veces. Que máis proba? Nada. O único que consegues con isto é permitir que Santos me tolee a cabeza por deixarte entrar nesa caravana sen permiso. E que crees que faga, Tomás? Que crees que faga? Vieito leva días desaparecido. Marga dixo que Santos era sospeitoso e despois vin a ese cabrón na taberna pasando en grande. Antonio, tesnos que deixar traballar. Atoparemos a Vieito. Prometo, cho. Vivo. Prometesme que vas a topar o meu fillo vivo. Sabía Vieito da malleira que su irmán lle deu a Mario. Que malleira? Houve máis dunha. Non sei. Non sabes se o sabía ou non sabes se houve máis malleiras? Non houve máis malleiras. E non sei se Vieito sabía, eu non xo contei. E a ti quen xo contou? Mario, Lois, YouTube? Importa iso? Importa todo, Isabel, pero ti non contas nada. Só que xa sabemos, cando xa o sabemos. Mario. Contoume Mario, veu feito un Cristo. E ti que lle dixeches? Que aguantas un pouco. Que aguantas un pouco que axiña fuxirías con Vieito. Que queres de min? Que me deas un só motivo para non deterte agora mesmo, a ti e a Mario, os dous. Mario non ten nada que ver coa desaparición de Vieito. E ti sí? Eu non o sei. Pero sabes algo? Sí. Que non son a única que mente nesta historia. Thank you.
fondo e a fondo. Toca acabar. Oye, Lucita. Dime. Arranca. Tú no ves un poco rara a Raquel últimamente. Eu a Raquel últimamente apenas a vexo, pero... Cando a vexo, vexo como sempre. Como sempre, sí, pero un pouco rara. A ver, que entendes tipo rara? Ai, non sei, filla. Falar menos do normal, estar na casa menos do normal, rir menos do normal, rara. Estás segura de que é Raquel a que está rara? Queridos veciños, acábanme de roubar a roupa e máis a ferramenta que tiña no monte. Agradecería que se algún de vos sabe quen foi o cabrón que o fixo, que mo diga. Porque imos ter unhas palabriñas e unhas patadas nos collóns. Non necesariamente por esta orde. A ver, Santos, non exaxeres que tampouco che roubaron todas as ferramentas. Estás ti moi simpática polas tardes. E ti moi espeso, Santos. Aquí todo o mundo sabe quen rouba a ferramenta. Eu xa non roubo nada. Eu non falaba de ti. Ti que facen pelotas no local público? Con a Robocop que observador. É o primeiro que o nota. Lisca daqui, anda. Cando recupere as miñas ferramentas. Cando tape las que aínda tes. Ei, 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 ei. Que se chiste xa fixen, eh? Hai que ser máis rápido. Dille ese mamalón que xa falaremos. Que mamalón? Deixei non pelotas no medio do monte. Tiñas que verlo. No medio do monte con este frío. Pouco se llevería. Pois tamén é verdade. Que lle dea. Ao carallo. Tes que amañar as cousas con Román antes de que acabes queimando a casa. Ah, deixa. Que terá que ver Román con que usexa un zoupón? Román ten que ver con todo. É o teu fillo. Estar así con ele está te matando por dentro. O que me está matando por dentro é ter tanta xente na miña contra, incluída a ti. O traballo é o traballo, Evaristo. E nós somos nós. Se a túa guerra con Román afecta ao meu traballo, estarás só. Niso estarás só. Así que aí tes outro motivo para falar co teu fillo e intentar amañar as cousas. E aínda se me ocorre outro. Veña, dalle, dalle, se total. Estás tensando moito a corda con dona Teresa. E se rompe teremos un problema todos, se ramoura enteira. Que pasou? Volvenche a faltar paus. Román, podémonos ver? Se eu podo evitalo, non. Román, por favor, só quero falar. Intentas amañar o peso dos meus camións para que me boten do serradoiro. Iso é o único que queres. E se lle faz caso a esa vella, tamén teño cornos e rabo no cu. Deixame contarche a miña versión. Non. Igual non era unha boa idea. Non. A idea era boa. Agora xa sei que isto non ten amaño. Sinto. É Teresa que non vai sentir. Evaristo... Teresa é a culpable de todo isto. E Teresa vai non pagar.
Xa sei que a titularidade dun prepago pode cambiar 50 ou 100 veces, Patri, pero, por favor, atópame o dono actual. Si, é que necesitamos saber a quen lle mandou Bieito esa mensaxe. E canto antes. Veña, grazas. Seguro que estás ben? Non. Pero mirando para vos, tampouco vou a mellorar. E tedes que buscar o meu fillo. Imos a topar o teu fillo, que non é o mesmo. Iso quería dicir. Marga. Non lle podes contar a Toño detalles do caso. Primeiro, porque non podes. E segundo, porque se o faz, o único que consegues é complicar as cousas e complicarlle a vida a él. Pero non lle contei nada. Contáchelle que Santos é un sospeitoso. Iso é de dominio público. E ti unha sarxento da Garda Civil. Se o confirmas, xa non é de dominio público, é a verdade. Ten razón, perdoe. Non volverá a pasar. Iso espero, Marga. Porque se volve a pasar, terei que sacarte do caso. Meu tenente, non volverá a pasar. Sí. Ah, telo. Un segundo. Dime. Repíteme iso. Sí. Sí, grazas, perdoa polas presas. Tens que ver isto. Cristo bendito, de onde sacaches isto? Son capturas de pantalla do WhatsApp de Isabel. Pasou masela. Lois facía as beiras a Isabel. Lois tamén. Non lle pegou a Mario para defender a Bieito. Él tamén estaba enamorado de Isabel. Non o podo creer. Pero Lois era o que dicía, se che mola unha tía e a moza do teu mellor amigo, mala sorte. Do teu mellor amigo. Se cadra entre irmáns, funciona doutro xeito. Ou se cadra funciona exactamente así. Eloís estaba cumprindo e aguantándose e por iso lle molestou tanto que Mario non o fixese. Sesa como sesa, agora Eloís é sospeitoso de estar implicado na desaparición do seu irmán. Tiña un motivo. Os celos. Creo que temos algo. Non vos movades de aí. Temos algo. Un cadáver. Viron terra revolta, puxéronse a cavar e atoparon un cadáver. Bieito. Non, non é Bieito. Sexa quen sexa, leva a nos morto, non é máis que un esqueleto. A ver se me aclaro. Tiñemos as coordenadas do lugar exacto desde o que Bieito enviou aquela mensaxe de texto. Ajá. Cavamos e aparece un cadáver. Polo de agora unha man, pero o resto semella estar debaixo. Que dicía a mensaxe exactamente? Estou aquí onde me dixeches. Necesitaba velo. Estou farto de tapar os teus segredos. O segredo é o cadáver, obviamente. O aquí onde me dixeches, o lugar do monte onde estamos cavando. Falta non saber quen yo dixo. Con quen falaba Bieito. En realidade non nos falta. Sabemos a quen lle mandou Bieito esa mensaxe. Era un móvil de tarxeta prepago. ¿Eh? Chamoume Patria e un anaco para confirmarme a identidade do titular. E vas non lo dicir ou temolo que adiviñar? Antonio Gil Lagares. Toño, Bieito falaba co seu pai. Iso parece. Daquela xa o sabemos todo. Non. Non o sabemos todo. Faltanos saber unha cousa. Faltanos saber quen é o cadáver. Morreu apuñalado. Apuñalado, acoitelado, do que non morreu foi da morte natural. É un cadáver. Pero cadáver de quen? Que lle fixeches a Bieito, Isabel? Onde está? Que querías ocultar queimando a mochila? Cagámola. Tens algo que ver coa desaparición do teu irmán. Como te atreves? Hai algo que me preocupa, Diego. Marga. Está acosando a Lois. Marga non acosa a ninguén. Ela fai preguntas. Trátanos a todos como se fósemos sospeitosos. Necesito un par de botoneiras. De guindastre. Podría llevar isto, tengo un par de tratores con guindastres estes días no monte. Se me dá la metade por adiantado, telas antes de mañá. Diego, non podemos estar a todo, vale? Sí, podemos. Temos que poder. ¡Garda Civil! Non se mova!
É aquí onde deteñen ladróns ademais mangantes. E ti sabes o que me vai pasar se acabo no caldeiro. Pois que podes sobrevivir, pero se chino te pilla... Onde quedou mamá, Debería lo saber, Teresa. Foi a Madrid a unha reunión cuns clientes do Serradoiro. Ti non atopas a Raquel moi rara últimamente? Non. Non sei se estará saindo con alguén. O importante é o teu éxito policial. Que che colguen unha medalliña e que te deites coa túa compañeira, a alegre Picoleta. Ti sigue a foder con ela. Eu vou seguir buscando o meu fillo. A Guarda Civil está se poñendo moi pesada. Teño medo. Bueno, tens que ter son ganas. Onde andabas? Por aí. Por aí non é estar con teu fillo, que é con quen tiñas que estar. Pois me mandara merda, como fixeche con Vieito. Que fixo Mario? El di que nada, pero estaba moi celoso de Vieito. Isabel acusa a Mario. Que fixeches, Isa? Que fixeches ti, cabrón? Damos voltas e voltas, pero non temos nada. Son a chea de sospeitosos. A bella empeza a sospeitar que tes algún amante secreto por aí. E xa sabes como é. Non vai parar ata confirmalo. Xa sabía eu que cando atopases alguén que te quixese, a túa vida ia ser moito mellor. Como di? Oh, metro! Canto tempo, De que coñeces a Toño? Toño, o tiras? Non hai nada no teu pasado que queiras esquecer, Diego. Moitas cousas. Pero cando a Garda Civil me pregunta por elas, recórdoas. Son moitos cartos, peixe. E cantos son moitos cartos? Diego, eu tamén teño segredos. E ti confías en min? Por que, Antonio, non? O cadáver, quen é? Isto non vai de un cadáver. Nin de Vieto. E amarga, de momento, nin media palabra disto. E se descubrimos que o seu mozo é un asasino? Canto máis investigamos esa familia, máis segredos atopamos. Temos un ferido por agresión no monte. Quen? Peixe. Sabe lo que tens que facer? Por suposto. Agora son sospeitoso. Vas ter moitas cousas que explicar. Toño mentiunos como todos os demais. Isto pinta moi mal. E peor se vai poñer cando lle diga a Marga que a teño que sacar do caso. Que pasou? Temos unha identificación do corpo.